Vale, bueno, queráis, señora. Sí. Ya hago directo para Galicia en Coles, boa tarde. Hola. Análisis do derbi. Bueno, pois creo que na liña do que esperábamos, un partido moi igualado, un partido no que creo que o Pontevedra nos lo puso moi complicado, creo que se viu pois a dinámica dos dous equipos e creo que dous equipos que querían os tres puntos e ao final creo que bueno, que visto o visto, creo que no inicio da segunda parte sí que demos ese pasiño adiante para poñernos por diante no marcador, pero sí é certo que unha vez que conseguimos o gol, non fomos quen de seguir xogando en campo contrario, de dominar en base á posesión, e o Pontevedra pois acabou hundindo por momentos e obligándonos a defender ese resultado. Mister, en directo para Radio Pontevedra, Carrusel Deportivo, ¿qué cambió en la segunda parte para que el Lugo se haya llevado el partido, sobre todo en el inicio? Bueno, el paso de vestuarios, hemos ajustado dos cosas y hemos incidido sobre todo en ser un poco más verticales, en buscar situaciones de llegadas por banda y así es como viene el gol. Bueno, primeiro, si os cambios vos revitalizaron na última media hora. Segundo, estivéchedes moi superiores a nivel de xogo aéreo ofensivo na área contraria e logo oitavo partido sin perder consecutivo. Bueno, sobre todo eso último, creo que o máis positivo é eso, non? Creo que volvemos outra vez a sumar de tres, volvemos outra vez a sumar de tres na casa, seguimos nesa boa dinámica. Si é certo que me gustaría que o partido fose de outra maneira, pero evidentemente hai que darlle moito valor ao rival. Creo que nos puso as cousas moi difíciles, sobre todo na primeira parte que bueno, que se viu claramente que nos cerrou esa banda esquerda con José Amo e con Diego Caballo para bueno, pues que non pudésemos xerar ou progresar hacia a portería do Pontevedra por aí e despois eles no seu xogo ofensivo sendo pois verticais, xogando sobre Ribeiro, xogando cambios de orientación directos sobre Alex González, creo que foi difícil nos costou moito axustarnos e na segunda parte sí que creo que aí estuvemos un pouco mellor e bueno, tivemos creo que desde o inicio da segunda parte tres chegadas claras, ao final a terceira, a cuarta é a que vai para dentro e creo que despois nun partido que se volveu un pouco máis a amenazar espacios á espalda do Pontevedra, pois tamén tuvemos algunha situación de poder acabar co segundo gol. Enhoraboa, Iago, José Ángel Díaz do Diario Por Eso. Parece que os primeiros 15 minutos foron espectaculares, dicir, hasta o gol do voso os primeiros 15 minutos, como xuicias esos primeiros 15 minutos do segundo tempo? Bueno, pois o que acabo de dicir, ben, positivamente, creo que o paso polo vestuario ajustamos dúas cousas, unha delas era, bueno, ter claro que era o que facía o Pontevedra, sobre todo por no medio campo, con Brais Abelenda e con Alex González moi cerrados, con Tiago moi cerquiña de Balboa, casi facéndolle unha marcaxe individual, quisemos buscar un pouco as cosquillas nese plantexamento que eles tiñan e encontrar máis a Unzueta e a Lago de outra maneira diferente á da primeira parte para acabar conectando e xerando esas chegadas. Bueno, que che dice de 13 partidos xogados, 6 sin encaixar gol, como valoras esa cifra? Todos eses datos son moi positivos, evidentemente. Ao final o máis importante son os tres puntos, pero hai que quedarse co como se consiguen. Quédome co traballo do equipo, insisto, gustaríame que o partido fose de outra maneira, porque creo que o Pontevedra non lo puso moi difícil e desde logo que un partido para analizar e para buscar aspectos para mellorar de cara ao futuro, porque ao final os adestradores pois vemos todos os partidos dos rivais. Estou convencido de que algún outro rival vai a plantexar algo parecido ao que fixo o Pontevedra, así que vamos a ter que buscar solucións e seguir crecendo nesa liña. ¿Qué tal, Iago? Muy buenas, enhorabuena por la victoria. Eres Gracias. el azote de los gallegos, ¿eh? Los derbis en casa, en el Anxo Carro, de momento pleno de victorias. E que dure, e que dure. Bueno, lo más importante es el haber sumado de tres, ¿no? Evidentemente, en este caso era un derbi, que ya habíamos hablado en la previa, que era, bueno, venía en muy buena dinámica, viene de hacer un primer tramo de competición espectacular. Creo que el regreso del Pontevedra a la categoría está siendo muy bueno, creo que están compitiendo muy, muy, muy bien y así lo han demostrado hoy. Por lo tanto, todavía tiene más valor estos tres puntos. Especial este partido para ti después de lo vivido la pasada temporada con el Pontevedra, con ese ascenso, y supongo que especial la victoria también, ¿no? Sí, hombre, siempre es especial y sobre todo enfrentarte y coincidir con jugadores, como he dicho en la rueda de prensa previa a este partido, jugadores con los que has vivido tantas cosas tan bonitas. Es extraño verlos en el equipo contrario, pero bueno, al final esto es la ley del fútbol y ojalá pues sigan pasando los años y sigamos pues teniendo partidos especiales con este equipo. Ya hablando de fútbol, ¿qué buscabas con esa colocación extraña que hemos visto de Unzueta con Lago Junior en punta y con Unzueta casi por ahí por el medio centro? Que la verdad es que te salió bien en el sentido de que encontró en varias acciones de contragolpe, consiguió bajar balones, incluso dar algún pase peligroso. Pero ¿qué buscabas con Unzueta ahí? Quitar una referencia un poco más fija y aprovecharnos del buen juego de espaldas y el buen pie que tiene Iker. Hoy, muy a nuestro pesar, pues no pudimos contar con Nico Reniero. Ayer tuvo una molestia en la última jugada del partido, está pendiente de hacer pruebas. Nuestro plan inicial a lo largo de la semana era hacer algo parecido a lo que habíamos hecho en Ponferrada, con un doble punta, en el que tuviésemos una doble movilidad para generar ciertos problemas a la línea defensiva del Pontevedra. En este caso, pues optamos por cómo acabamos la semana pasada, con un media punta, que era Neco. En la primera parte no lo encontramos, bien porque no estuvimos finos a la hora de circular y encontrar el hombre libre, bien porque el Pontevedra nos tapó muy bien y se hacía muy, muy, muy estrecho por dentro y no éramos capaces de encontrar a Neco para que girase y nos diese esas situaciones. En la segunda parte, pues invertimos un poco perfiles. Lago a correr para estirar, Unzueta viniendo a recibir para girar y amenazar. Es, bueno, buscar una solución que por momentos creo que nos dio mucho. Lago lo reconoció él mismo en rueda de prensa, no está viviendo su mejor temporada, o por lo menos en este inicio. ¿Crees que le puede venir bien hoy ser protagonista en el gol con ese pase? Sí, estoy convencido. Creo que lo que más positivo es que hay una asistencia, que hay una situación, creo que en la primera parte, hasta la lesión de Benjamín Garay, creo que estuvo muy incisivo, creo que les generó problemas al Pontevedra, tuvo un tiro cruzado, tuvo varias llegadas para pase atrás y en la segunda parte, pues creo que tuvo el premio de esa asistencia. Y la última, decías en la previa que no querías darle minutos a Teofilovic y después tener que sacarlo del 11. ¿Hoy ha sido ese paso adelante o es que la baja de Reniero y la necesidad de ponerlo te ha invitado a que saliera? No, es ese paso adelante, porque te acabo de decir, nuestro plan inicial era jugar con doble punta. Cuando juegas con doble punta es difícil que los dos acaben jugando el partido, ¿no? En este caso, la semana pasada empezamos con doble contra la Ponferradina, pero el partido llevó a quitar a uno de ellos, en este caso Unzueta, para meter un media punta, un jugador de tres cuartos, y darnos ese control del juego. Hoy el partido, pues tal y como estábamos, pedía ese doble punta y en ese caso creo que Teo estuvo muy bien, ha dejado destellos del jugador que es. Es una pena el gol que falla, porque en los entrenamientos la pica espectacular y de hecho se lo estaban diciendo ahí los compañeros, pero bueno, creo que es un buen primer paso jugando en casa, en un partido en el que el resultado no era cómodo y había que trabajar defensivamente y también generar en situaciones de transición, aunque él es un jugador más de área, y la verdad es que nos vamos muy contentos con su participación. Gracias. Para ter un pouco máis de continuidade, é dicir, para non ter esos picos no partido, non digo para xogar. Xogar todos o mismo, entender que temos que xogar o mismo de principio a fin, querer o balón en todo momento, estar, ofrecerse, posicionarse ao largo dos 90 minutos como queremos e non ir pois a eses arreóns, non? Isto leva tempo, isto leva tempo, ao final hai que o que queremos facer os non digo os 11, que si os 11 o entenden e xogan os 11 o mismo, é algo que sube moito o nivel dos equipos, pero mínimo, mínimo, seis, sete xogadores teñen que entender o que teñen que facer, non? E a partir de aí crecer. Entonces sí, hai momentos nos que nos colocamos ben, nos que encontramos os homes libres ben para girar e amenazar, hai outras veces que o que ten que aparecer de home libre pégase co central en vez de seguir en ese espacio que se xera ao costado dos medios centros. Os centrales hai momentos nos que filtran ben balón e xogan intentando superar líneas, pero de repente hai momentos nos que empezamos a xogar moito para atrás co porteiro ou pases horizontais. Bueno, isto é o que leva tempo. Desde logo hai situacións que cando o equipo as fai o ritmo que queremos e como queremos, dá gusto velo e aí está o crecemento. Segundo partido consecutivo marcando e que no Zueta é importante, non? Que os dianteiros sigan nesa comunión co balón. Totalmente, sí, sin duda, sin duda. Para nós é unha boa noticia que Unzu siga marcando, creo que ademais fai un traballo espectacular, tanto ofensivo como defensivo, e ao final o dianteiro, os atacantes viven do gol. Insisto, moi positivo que el marque, moi positivo que a asistencia sea de Lago Junior para seguir crecendo nesa liña. Que tal, Iago? Hola. Parabéns pola victoria. Te quero preguntar por esa saída no segundo tempo, tras o descanso, dis que no vestiario que corrixes algunhas posicións, movimentos, pero esa saída en tromba un pouco abafante de acorralar ao Pontevedra é froito desas correccións ou era a túa intención que o equipo saíra aí a poner contra a parede? A miña intención é que o equipo sempre sala así, desde a primeira parte, segunda parte, a nosa intención é intentar na medida do posible o gallaco paso do tempo pois estar os 90 minutos así, que era un pouco que lle dicía o teu compañeiro, pero si é certo que xa, bueno, ti traballas ao largo da semana un partido, crees que o rival pode facer certas cousas, ti traballas para intentar pois contrarrestar eso, ben sea ofensivo ou defensivamente, pero despois chega o partido e os rivales tamén traballan e tamén hai moi bons adestradores, o adestrador do Pontevedra é un grandísimo adestrador e tamén plantexan cousas, non? Entonces, no directo é difícil de axustar cousas. Vas ao descanso, axustamos esas tres pequenos detalles, que non é moito máis, e aí o equipo pois sale con esa enerxía do parón, ainda por riba iniciamos nos sacando de medio, e eso fai que, bueno, pois que fluya todo un pouco máis, a medida que fas dúas primeiras accións acaban en área, eso dache enerxía e dache forza para seguir facendo o mismo, non? Porque isto ao final é contaxioso, tanto para ben como para mal, é dicir, si eu me encontro cómodo no campo, si eu as situacións de ataque van como eu quero, vexo que o rival está cerca da súa portería, vou a seguir facendo eso, igual que si a nivel defensivo estou defendendo ben dunha maneira, pois vou a seguir facendo eso, e hai momentos nos que hai que cambiar. E contagioso tamén desde como equipo cada vez cree máis no que está facendo, ratificase con estes resultados. Está o Lugo xa no seu momento perfecto ou aínda Non, moito que corrixir? Ainda queda moito, queda moito, queda moito. Creo que estamos dando os pasos adecuados. Creo que cada equipo ten uns tempos, ten unha vida propia no sentido de que se tarda máis ou menos en coñecerse, en ajustarse, en sacar esa idea para adiante con resultados e con efectividade. De momento, bueno, creo que xa hai moitas cousas que facemos ben, creo que hai moitas cousas que facemos ben, pero todavía nos quedan outras tantas, sobre todo para sacar máis rédito de todo o que facemos, e o que lle dicía o teu compañeiro de esa continuidade, porque ao final isto vai de estar 90 minutos sendo ou estando ao mismo nivel. Cal é o criterio? Porque no, a de Miguel Cuesta, supoño que pedides o cartón vermello pola posible entrada. Que había pouco despois hai un posible penalti a Balboa que non reclama de revisión. Supoño que te rexes polo que se din polo que te transmiten os xogadores no campo, non? Sí. Mira, hai 2 semanas fomos a Guadalajara e hai dúas situacións, hai unha man e hai un posible penalti a Balboa na primeira parte. No código que temos interno, é dicir, se é unha situación clara, pois o pedimos, non? E na primeira parte gastamos os dous cartóns. Hoxe na primeira, fíome do que me din, van, non o cambian, a segunda, pois non lle fago caso. Eles piden, pero que ademais é o mismo xogador. Entonces, non é que non crean Balboa, pero non vou a gastar a segunda, non? Un pouco polo que pasou hai 2 semanas, é simplemente eso. A falta un Zueta sí que é unha entrada por detrás que ao final o árbitro considera que non é de vermello, e despois o que facemos é gastala no desconto nesa posible man, que aí sí que eles din que é man seguro. Bueno, pois como deixamos unha polo medio sin facerlle caso, pois ya regalamos aí no final. O final isto vai de experiencias que vas tendo, en este caso a última experiencia que tuvemos co VAR ou co videoanálisis, pois non foi positiva, entonces tamén temos que ajustarnos neso. Vale. Gracias.